debemos traballar e esforzarnos ao máximo por xestionala e, sobre todo, porque aos cidadáns non lle supoña un custe. Porque sí, queremos transferencia e queremos gratuidade. Pero falemos claro, a gratuidade é, sin dúbida, o máis importante. É o momento de cumprir con Galiza e atender unha das demandas máis sentidas do meu país, poder circular por unha P9 galega e libre de peaxes. Non fagan deste debate unha nova burla a Galiza. Moitas grazas. Que resulta paradójico que a Galicia, destino final de esas rutas que han vertebrado Europa y que hoy superan ya los 80.000 kilómetros, se le niegue la posibilidad de gestionar un camino que apenas alcanza los 200, pero que vertebra al 60% de su población y por el que diariamente peregrinamos decenas de miles de gallegos.